Caldas estivo hoxe en Vilo ante a evolución do Umia ao seu paso pola vila. As fortes chuvias rexistradas dende a tarde deste pasado domingo tradúcense nunha importante acumulación de auga no encoro da Baxe. Xa onte foi preciso comezar a laminar auga co obxectivo de non abrir as súas comportas, o que provocaría enchentes na vila. Esta mañá esta era a imaxe que captaban as cámaras de Canal Rías Baixas do leito do Umia ao seu paso polo centro urbano de Caldas. Esta outra imaxe é da mesma hora e do mesmo río do Umia, pero xa a altura de Ribadumia. Así espertaba hoxe a contorna de Cabanelas. De novo, como acontece sempre ante fenómenos meteorolóxicos como o que nos afecta estes días, as instalacións do Club de Piragüismo están completamente anegadas. O mesmo acontece nesta zona en multitude de terreos e viñedos sen que haxa constancia de vivendas afectadas. Outro dos lugares onde os efectos do temporal tamén son visibles é Navarosa, en Barro. A estampa que presentaba esta mañá daba para foto e para chegarse ata a beira das Fervenzas a gozar desta fermosa imaxe. O conto era ben distinto horas antes, cando a auga cubría absolutamente todo o seu paso por este espazo natural, como podemos ver neste vídeo difundido polo Concello. Este episodio adverso, así as cousas, deixan numerosas incidencias nas comarcas do Salnés, Caldas e Pontevedra, pero de escasa consideración. O máis salientable en Sanxenxo, onde caeu parte do muro do Colexio Abrente. Do resto, árbores caídas, colectores do lixo emborcados, bolsas de auga e pequenos desprendementos que foron a tónica habitual nas últimas horas. É o caso de Pontevedra, onde gravamos escenas como estas que están a ver. Dende o Concello indican que o peor do temporal rexistrouse este pasado domingo á tarde, momento no que houbo o maior número de incidencias, aínda que a maioría leves. A máis grave foi a caída de dúas bicicletas que estaban nunha terraza de Loureiro Crespo e que voaron co vento, caendo en riba dun coche. Tamén caeu sobre dous vehículos unha árbore no aparcadoiro do Montecelo. No mar, entretanto, situación tamén complicada, así apertaba o vento e a ondaxe hoxe en carril. Toda a costa galega mantense en alerta vermella ata este martes ao mediodía, con ondas que están a superar os 8 metros de altitude.